Pasada a dura fin de semana, o luns o rexedor local apuntaba que a situación estaba calmada. Non nos consta que nin haxa unha zona con cortes de suministro eléctrico, o que sí nos consta en múltiples averías de alumbrados públicos. Eso sí, xa hoxe recibiron unha serie deles que se van a pasar ao equipo de electricistas para reparalos no tempo menor posible. Dende o Concello xa están avaliando os danos para pedir posibles axudas por parte da Xunta. Un técnico municipal vai a valorar unha serie de danos que se produxeron en propiedades municipales como o campo da Baiuca, un túnel que se había comprado este ano que foi deteriorado polo temporal, o muro que se derrumbou, e parece ser que no campo de fútbol de Loimil tamén hai problemas con a torre de alumbrado e algunhas cousas máis que irán aparecendo por aí e que se vai a tratar de valorar para que, si sale unha línea de axudas para o temporal, poder acollernos a esas axudas, non? Que o que parece ser